Ola, o meu nome é Alba, sou mestra de nova incorporación que acaba de entrar no sistema educativo e gostaríame falar de tres puntos que chamaron a miña atención dende que estou no ensino. Por un lado, eu descoñecido igual que moitos compañeiros, que o profesorado antes da crisis gozaba de un horario lectivo de 18 horas en secundaria e 21 horas en primaria e infantil. Horario que probablemente no seu momento lles axudaba moito a levar a súa, en práctica a súa práctica docente, pois a hora de facer mellor o seu traballo, innovar eh, pedagóxicamente ou de alguna maneira atender o alumnado de forma máis individualizada. Outro punto que chamou moito a miña atención foi cando no acordo de melloras din que hai unha subida de incremento retributivo. Eh, un incremento retributivo que as persoas que acabamos de chegar ao ensino non percibimos, posto que ese incremento vai nos a dar para comprar un litro de aceite ao mes eh, eu penso que é unha medida onde están creando división e por un lado o profesorado que leva máis anos se existe se veu afectado por eses recortes si teñen unha subida nos esenios e os que acabamos de entrar pois non percibimos nada e sigue sendo outra forma de dividirnos igual que a hora de falar de ratios, falar de horarios e por último tamén me gustaría falar eh, dos da reforma das pensións que contou co apoio de sindicatos estatais e eh, negándonos así poder xubilarnos de forma anticipada e solamente se beneficia aquel profesorado que estaba pois, no réxime que había antes, eh, da, que aprobaron antes do 2011, e eh, os que aprobamos despois, ou incluso os interinos ou os sustitutos, xa pasamos a, a outras medidas. Non? E para min, polo tanto, que é o que nos queda? Vamos subilar aos 67? Espero que non. Para min a oportunidade que había neste acordo de melloras, de negociar e de poder chegar a mellorar noutras condicións o noso sistema educativo perdeuse, perdeuse esa ocasión, por iso estou a favor de apoiar esta campaña de asinaturas para que a xunta nos vexa, nos escoite e eh, que sepa que o profesorado non se vende. Militar na fortaleza, aceptar a soidade, que do malo malo será. Vai, o soño que ha chegado.